Unhas 100 embarcacións sumando todas as categorías de distintos clubs da provincia tomarán parte este domingo na sexta edición da bandeira Concello de Ribeira de Bateis. A proba incluída na Liga Galega arrancará ás 10:30 da mañá no porto da localidade. Este ano como novidade temos que se reuniron os clubs para celebrar unha Liga Galega, se está levando xa un pouquiño máis ao nivel profesional, con puntuación. Os clubs lles toca pois, a cada un a organización de unha bandeira. O noso club xa leva facendo durante estes últimos anos, pero bueno, este ano pois un pouquiño máis profesional o facemos. Contaremos máis ou menos con sobre 100 embarcacións, alrededor de uns 500-600 deportistas. O comezo da regata será ás 10:30 da mañá. A proba organizada polo Club de Remo de Ribeira conta co patrocinio e colaboración para o seu desenvolvemento do propio concello. O alcalde Luís Pérez Barral destacou a importancia de seguir apostando por este tipo de competicións tan íntimamente ligadas á nosa cultura marítima. Dentro do Concello de Ribeira estamos colaborando con esta edición da Bandeira de Bateis porque consideramos que o deporte de base e tamén o deporte profesional que se realiza no noso Concello debe tamén contar co aval e co patrocinio do Concello de Ribeira. En este caso, sobre todo, o deporte náutico. Como Ribeira sempre dicimos que a mar tamén debemos promover estes deportes a nivel acuático, a nivel marítimo, e por iso queremos colaborar con esta nova edición da Liga, da Bandeira de Bateis e tamén pois teremos próximas edicións deportivas tamén deste deporte no noso municipio, unhas probas que non só fomentan o deporte, senón que tamén contribúen a que en Ribeira haxa máis visitantes e que haxa tamén persoas que do noso municipio poidan disfrutar dunha actividade alternativa.